e a hostalaría da estación de montaña tuvo unha ocupación media do 87%, e hai que salientar que hubo momentos, sobre todo nos días máis destacados do Nadal, nos que hubo unha ocupación do 94%. Esperamos que a tempada continúe tal como comenzou, con este éxito de público, de esquiadores e de amantes da neve, e decir que Manzaneda non só é neve, sino que tamén está aberta para gozar durante a primavera e o verán. Nos estamos seguros que vamos ter un grande éxito neste ano 2026. Eu quería agradecerlle a todo o equipo e a todos os directivos e a todos os traballadores da estación ese esforzo por recuperar toda a operatividade da estación nun momento no que moi delicado, xusto despois daquel incendio que poido afectar considerablemente as instalacións, pero que grazas ao esforzo de bombeiros, do persoal da propia estación e de outros operativos, entre eles o AUME do Exército, logramos que as consecuencias non foran especialmente graves e que hoxe poidamos dicir que temos unha das mellores aperturas da tempada de neve de toda a historia ou dos últimos tempos da estación de montaña.